Ola, neste pequeno vídeo vamos a ver como traballar coa ferramenta documentos dentro dun curso de Aula CESGA. Para acceder a esta ferramenta simplemente facemos clic no icono documentos dentro da sección creación de contidos dun curso de Aula CESGA. Unha vez dentro da sección documentos veremos os documentos todos dos que consta o noso curso. Neste caso é un curso novo de demostración, está completamente baleiro. O que podemos facer primeiro de todo é organizar os nosos documentos como se fose un sistema de ficheiros habitual dun computador, creando carpetas ou cartafoles para ter distribuídos os ficheiros. Podemos crear cartafoles facendo clic sobre esta opción. E creamos o directorio ou cartafol para ter todo un pouco máis organizado. Vale, temos tamén a opción de crear novos documentos. Neste caso podemos crear documentos desde a propia plataforma Aula CESGA ou subilos desde o noso computador e incluso acceder a documentos que teñamos en diferentes sistemas cloud como Google Drive, Dropbox ou demais. Isto vamos verlo un poquinho máis tarde. Para crear un novo documento temos a opción de darlle neste primeiro icono e nos permitirá xa crear un documento cunha plantilla que conta con diferentes plantillas que conta a plataforma. Pode ser unha plantilla baleira, sabedes que ten aquí diferentes opcións que podemos aproveitar para distribuir os espacios textos. Vamos crear un documento sinxelo baleiro. Temos aquí un pequeno editor no que debemos meter un título. Vale, vamos a editarlo porque pecheino antes de terlo feito. Damoslle para editar neste lápiz que temos aquí, modificar ou editar. Temos, como vedes, a opción de modificar tanto o título como o contido do ficheiro e podemos comezar a escribir. Vedes que ten diferentes tipos de opcións que nos permite este editor. Os máis básicos, pois, poner negrita nas letras, itálica, subliñar, meter incluso algún código HTML sinxelo. Bueno, xa podedes entrar aquí vos despois se queredes e ver todas as opcións que permite esta ferramenta. Vale, guardamos o documento e xa vedes que temos o documento creado aí dentro da nosa plataforma. Calquera alumno simplemente ahora teria que facer un clic aquí e xa podería acceder ao ficheiro que acabamos de crear. Tamén temos outro tipo de opcións para crear documentos en liña, como son a opción de debuxar, na que nos permitiría crear diferentes debuxos sinxelos para guardar aquí na plataforma, e a opción gravar a miña voz, que nos permite, como día o propio texto, pues gravar directamente ficheiros de audio desde a propia plataforma de Aula CESGA. Unha das cousas máis utilizadas nesta sección de documentos polos profesores é a opción de subir documentos desde o noso computador. Para isto utilizamos esta opción que temos aquí. Facemos un clic, eleximos o directorio no que queremos meter ese documento, podemos deixalo no raíz ou ben, por exemplo, no cartafol que creamos antes de proba, como prefiramos. Neste caso cambiamos o cartafol de destino. Arrastramos os arquivos que queremos enviar a esta área resaltada en azul ou simplemente facemos un clic co rato sobre ela para elexir os documentos que queremos subir. Vamos a subir un documento de unha folla de cálculo demostrativo, doble clic sobre el e xa vemos que o arquivo enviouse correctamente. Volvemos para atrás e agora se vamos ao inicio de todo, entramos na carpeta novo cartafol de proba, que é o destino que eliximos para o noso documento. Xa tenemos aquí o documento que acabamos de subir. Aí o veces. Se facemos un clic, pois xa a ferramenta nos permite ou ben descargalo ou abrilo directamente co noso editor local que teñamos no noso computador instalado. Outras das opcións interesantes que conta esta ferramenta de documentos é a opción de engadir elementos que estean directamente na nube, non subilos desde o noso computador, senón enlazalos dende un sistema online. Para isto temos aquí esta opción, engadir enlace a un fichero na nube. Damos un clic e vedes que, igual que cando subíamos un documento, nos pregunta onde queremos deixalo. Neste caso vamos deixalo no raíz
de documentos, nos pide que lle metamos un nome, e agora nos permite introducir a ligazón ao documento na nube. A lista de dominios válidos que soporta a plataforma agora mesmo, tedela aquí, pois os máis, entre esta listaxe, os máis coñecidos son os de Google Docs, Google Drive, quizáis tamén Dropbox ou iCloud. Calquera ficheiro que estea metido nestas plataformas que vedes en pantalla pode ser enlazado directamente e tratado como un ficheiro local dentro da plataforma Aula Cesga. Vamos a facer unha proba cun documento que temos metido en Google Drive. Vamos a Google Drive, temos aquí o documento, vamos a buscar a URL, copiamos a ligazón, volvemos a Aula Cesga, pegamos a URL e engadimos o enlace a este ficheiro. Vale, este ficheiro, como vedes, é tratado como un ficheiro normal, como calquera outro dos que temos. Aquí o temos, e cando fagamos clic sobre el, o que nos vai facer é redireccionar directamente o servizo, en este caso os docs de Google, onde temos engadido o ficheiro. Esta opción é unha boa opción para cando o noso espazo do curso comeza a estar xa cheo, é unha forma de evitar ter que subir ficheiros grandes e que ocupen moito espacio o noso espazo de Aula Cesga, e podemos linkalos, enlazalos desde unha plataforma online diferente que nos permita quizáis ter máis tamaño de arquivos. Sempre podemos ver o tamaño que nos queda disponible no noso curso facendo aquí un clic sobre esta ferramenta. Aquí vemos neste caso que o curso como de proba estaba prácticamente baleiro, temos por defecto 450 megas e aquí vemos o espacio que temos ocupado e disponible. Neste caso prácticamente todo disponible.